Ola amigos, hoxe día 8 de outubro estamos na terceira xornada de traballo na limpeza da pena furada. Hoxe, quizá sexa un dos días máis bonitos porque estamos rentabilizando o traballo das anteriores dúas xornadas e nos temos centrado en dúas áreas que neste momento son as que están aportando a documentación máis novidosa. Por unha parte, temos a configuración constructiva desta gran plataforma número 3 que nunca sospeitamos que pudera ter este apoio constructivo e, en segundo lugar, centrámonos polos mesmos motivos, porque están aparecendo apoios constructivos na plataforma número 1. E desta hora vannos explicar os nosos colaboradores. Eu son Jorge, estamos aquí neste sábado da terceira semana de traballo aquí na Pena Furada. Estamos nunha zona que a priori non semellaba tan complexa, só apreciáramos estas escotadoras triangulares de aquí e de aquí. Nesta limpeza superficial que estamos levando a cabo nesta zona, nesta plataforma, limpando cos galletos e demais, vemos por localizar unha especie de fiadas de muros que mostran unha maior complexidade na que inicialmente sospeitábamos, unha regularización bastante boa que está dando, como se pode apreciar aquí, estruturas bastante ben definidas e regularizadas e que polo de pronto podemos apreciar que chegan ata onde está o meu compañeiro David. Basicamente estamos centrados en definilas un pouco mellor nestas limpezas. Nada, o que podemos ver aquí é un pouco o traballo que se fixo de limpeza despois de todo esta retirada de capa vegetal. Vese o gran desnivel que hai, toda a zona do muro que agora quedou un pouquiño máis limpa, vese os primeiros niveis de derrumbe das pedras que eran das fiadas superiores, e no nivel inferior, vese por aquí, a definición desta banqueta que está repiqueteada, está traballada para gañar superficie, con pedras metidas longitudinalmente, para despois montar toda esa estrutura. Un traballo que xa vemos, con pedras de gran tamaño, un traballo dun gran esforzo. Nada máis. Bueno, estamos aquí na zona alfa, é dicir, na zona das dúas primeiras entradas. Vamos ver como estas construccións están ao mesmo nivel que as que vimos antes, arrancan desde prácticamente a primeira entrada xa, afirmándose nos penedos unhas encima de outras, formando muro ou muros. E nesta por ver, incluso posiblemente aí pudese haber un escalón e unha entrada. E logo sería de presupoñer que houvese outro aterrazamento un pouco máis abaixo, aunque agora non o podemos ver moi ben porque temos unha cantidad tremenda de terra aquí encima. E sigue nos aparecendo moita cerámica, moita tella, moi interesante, está moi interesante. Esto que va para esto más esto.